Ademais das cereixas, Belesar e o seu contorno son berce dos viños que son un dos emblemas deste territorio. Participaron este ano 4 adegas cos seus stands, máis o proxecto Asolagados, que conta coas súas propias instalacións no núcleo de Belesar e que abriu as portas a centos de visitantes. A localidade, partida polo río en dous concellos, o de Chantada e o do Sabiñao, acolleu a súa fin de semana grande cunha festa que responde ás características das xuntanzas tradicionais e que é inaugurada cada ano por autoridades locais e algunhas chegadas dende outros puntos da provincia. O pregón a cargo do monterrosino Jesús Otero Calvo, profesor, ex-subdelegado do Goberno, exalcalde da súa localidade, estivo cheo da historia e da esencia da Ribeira Sacra e da súa pegada máis viva. Dous rogos a quen corresponda. O primeiro é que se declare xa a Ribeira Sacra Patrimonio da Humanidade. O segundo é que se lle rinda a don José Mouriño Cuba o homeaxe de reconocemento popular que ben merecido ten. Belesar significa terra de deuses. Nin son experto en viño, nin son experto en cereixas, aunque sí me gusta o viño e me gustan as cereixas, pero sobre todo supoño que e se opuxen que me elixeron porque nesta zona tuven e terei moi bons amigos. Está moi unida esa comarca da Ulloa e a Ribeira Sacra. Hombre, creo que a Ribeira Sacra é a Ribeira da Ulloa. Eu recordo que desde sempre na nosa casa o viño que se bebía era viño da Ribeira Sacra. Mellor dito, daquela non era aínda da Ribeira Sacra porque non existía como tal nome, pero sí que era viño de Chantada. Eu vexo, primeiro, que se a Ribeira Sacra, en vez de estar en Chantada, estivese en California, sería non ben da humanidade, sería algo así como a Meca ou como a Catedral de Santiago de Compostela, algo que todo o mundo tendría que visitar. Desgraciadamente, estuvo aquí perdida, solo coñecida por uns cuantos e disfrutada, pero ahora que o mundo a conoce e que se está dando cada vez máis a coñecer, espero que se tome conciencia de que isto é auténticamente algo único que hai que recoñecer. E, en segundo lugar, a segunda pregunta que me facía, creo que todo isto que hoxe é a Ribeira Sacra, hai uns anos, moi poucos, na longa medida do tempo, non existía absolutamente nada, existía única e exclusivamente o cultivo tradicional da vide. Si isto todo está posto en valor, si hoxe hai o que hai, si se tomaron as iniciativas que se tomaron, é todo gracias ao tesón e ao impulso de un home, José Mouriño Cuba, que máis que un funcionario foi algo así como un profeta para esta terra. Unha terra que hoxe novamente dunha maneira profesional fonte de alimento para empresas xa consolidadas no sector vitivinícola, que non queren esquecer a esencia duns viños que saíron do traballo histórico dos pequenos adegueiros. Van 12 anos facendo o mismo, querendo o mismo que a xente coñece a Belesar, que a xente veña, que probe as cereixas e o viño. Entonces, o obxectivo está cumplido, senón non seríamos capaces de mantelo durante 12 anos. A parte os concellos do Sabiñao e o de Chantada axúdannos. Este ano, como novidade, a Asociación de Comerciantes de Chantada tamén fixo unhas pañoletas que están moi chulas e unhas bolsas para darlle a xente, o sea que estamos como queremos. Entón, cada ano hai máis xente que axuda e tamén notamos, según nos din a maioría da xente, non sei como estades notando os adegueiros, que hai moita xente xa hoxe sábado pola mañá e moita xente de fora nos están dicindo como vestides do punto da adega. Eu o que fago, porque aquí hai moito contacto directo, pois preguntarlle onde son, é xente de Lugo, da zona da Mariña,
chamoume a atención uns que eran dunha bodega de Ribeira do Duero e dixeron que o noso blanco estaba moi bon, o sea que eu estuve encantada, canta máis xente veña e de máis sitios mellor. Viños brancos que entraban ben nunha xornada moi calurosa na que os mencías son sempre os que adoitan mandar como bandeira da denominación de orixe. Despois de 12 anos, é unha feira que xa está consolidada e, sobre todo, vese tamén que a xente está moi animada, xa non ven xente só do entorno, senón que ven moita xente da fora e, bueno, pois, así seguiremos moitos anos máis. Iso que nos están dicindo a maior parte da xente, que hai moita xente a estas horas para ser o primeiro día e, ademais, xente de fora. Como estades vendo vos daqui dende a adega? Pois vémolo magníficamente. Move moito, o ano pasado sí que foi un ano un pouco complicado, porque foi o único ano que non tivemos cereixa, pero, bueno, este ano realmente o que move a xente é máis que o tema do viño e vir a comer aquí tamén é moito o tema da cereixa, non? A cereixa é moita calidade e que, bueno, que a xente anima moito a vir. Como van as vendas? Sabemos que é moi cedo. Está muy bien la venta también. Sí. Estás empezando un bon ano de Feira do Viño, estamos empezando o sábado forte. Sí. Notades máis xente que outros anos? Notades máis xente que outros anos? No, un poco más gente, no, puede venir más gente, pero todavía no han llegado la gente. Gran afluencia de público e boas ventas pros viños da pasada colleita que foron parar a sitios ben dispares dada a procedencia variada dun animado público que cando vai, repite. Habituais desta cita por paixón, por obriga e por devoción son os representantes dos concellos do Saviñao e de Chantada que gozan desta feira dunha maneira especial. Este é especialísimo, a verdade é que está nun entorno maravilloso, non vamos a falar da de Chantada porque é extraordinaria, pero esta ten algo especial, non? Hai que estar entre os concellos de Saviñao, estamos no de Saviñao, pero entre concellos de Saviñao e Chantada e Corrío hai que ir falando con nós, porque dá gusto velo, que este concretamente sempre está moito millor co de arriba, porque está sempre cheo. Esta cita non se pode faltar. Moita menos xente que en Chantada, indudablemente, pero eu noto que hoxe hai moita xente. Sendo sábado está un día excepcional e, oye, a ver se nos respeta a tormenta, se non nos respeta igual que ainda que se molle un con esta temperatura non pasa nada. Vemos un ano a ano unha feira, co mellor alguén pode considerar a irmán menor das feiras, pero eu creo que é unha feira onde a xente pode interpretar perfectamente o que é o viño. Posiblemente sexa a única feira do viño da Ribeira Sacra onde a xente vexe eses valores de patrimonio, estamos ao pé de San Estevo, onde pode haber viñedo directamente mentre degusta o viño e onde pode ver o pai miño, non? Esta festa que de algún xeito pois nace da vontade dos propios viticultores, onde nace da vontade dos propios colleiteiros de cereixa e, por lo tanto, bueno, pois eu creo que é un placer vir aquí, que é unha cita anual que se vai consolidando cada ano máis e que entre todos temos que axudar a que esa irmá pequena pois vaya crecendo.